Cando sobran as palabras ou non teñen sentido, ou se o teñen non son ceibes de voar, quedamos entón no nivel sensitivo, baixo a pel, fervendo a sangue. Sursen obrigados nas armas blancas o sonroso colectivo. A dor da xente, do pobo posto en pé de guerra, que berra polo que é seu, dignidade, liberdade, regeneración, por unha dieta que si estamos obrigados a soportar, que sexa sen tanto doce. Surse a pregunta: se non serán demasiados bombones para este réximen alimenticio, supoño.